que estou elegante. Elegantísima. Pareces unha suiza de verdade. Pitusa. Sinto, pero tiven que sacar esa historia da obra. Estou facendo uns cambios para adaptalo todo. O personaxe da Suiza desaparece. Pois nada, non pasa nada, non importa. Facíache moita ilusión, non? Moita. Sabes que podemos facer? A semana que ven fas ti de Suiza no xulgado, vale? De verdade? Sí. E ti vas facer de secretaria? Sí. E vou poder ser tan mandona como a ti? Mellor será non pensar. Pensar é unha máis que podo pensar en ti día a noite. Estou abafado xa de tanto pensar. Supoño que era inevitable. Sí. O home que nestes anos convertiu os meus sentimentos en palabras. Que lle pasa? Chamou un Andrés. Ai, pobre María. Pois eu, Armando, non sei que che dicir, meu home, porque non... Eu non sinto ambiente de lesións, non o. Os períodos transitorios non poden durar toda a vida. E que máis lle terá? Ano máis, ano menos, tanto ten, non, dixo eu. Xa bonda de prórrogas. A este paso, voume retirar como patrón maior da confraría. Ai, non sei que ella diga, pero a min esta elección dame mala espiña, Pois como se presenta alguén que eu sei, imos ter que facer a maleta apoiando, non? Para min non mires, que eu bastante teño con o meu traballo. Que se presente outro que non teña nada mellor que facer. E o que sinto eu tamén aquí en Porto Sás últimamente que non hai... Non hai ambiente de decisión, de... O que parece é unha cobardía de pescadores. Sei que hai baixas presións. Lotazo, non é Rosa. Rosa ten un buraquiño no corazón e nós temos un buraquiño no barómetro, non é? Tan grande foi o desastre. Ai, non foi un desastre, foi un roubo, unha injustiza. Eso é o que foi. E lles vas pedir a eses de Ribadavia? Pois o Festival de Teatro de Ribadavia ten o seu prestixio. Home, o festival terao, pero os do xurado non tiña nin idea, que che digo eu. Pensan que son hostia dan peniña, porque vas me dicir... Eu nunca dixen aquí que fóramos os mellores, nunca dixen tal. Nunca dixen que fóramos os Pero mellores. quedar de últimos, a quen se lle conte. Se me fixera descaso, había que amañar baixo corda primeiro. Ou levar un protagonista aquelado, un home, e non un home-muller. Para aí, Para aí, que para home abonda unha muller como a Rosa. Sí, para home, si, nomás que lle faltan os xoguetes, eso sí. Non me moledes máis que non estamos no teatro. E ti, Suso, xa tiñas que estar facendo o exame do perro. Así que vas quitar o título de patrón de embarcacións de recreo. Non quero vender o peixe antes de pescalo, pero... Pois que haxa sorte, home. De sorte nada que está ben preparado. Leven as preguntas. E non contestes o show, Veña, Rando. Sei que me mandou abrir viñera. Que me mandaría a min facerlle caso a muller, Arría! Tanto como muller, máis ben un macholo. Agora, o que é importante é que cheguedes a un acordo para elixir un bon patrón maior. Ai, eso está difícil, Non se presentando aquí Couto... Buf, non sei a quen lle votar, É porque ti non. Eu non o peti, estás como un cabaseo. Inda por riba, saes elixido e tens que andar a vir cas mulleres dos conselleiros e mi lindiña berra, non. Non lle vou decir a ninguén por quen ten que votar, pero penso que ti é o candidato ideal para patrón maior da confraría de Portozás. Como voto, xa contas. Claro, como tamén. Pero quita de aí, Veña, va. Acepta, petróleo, que contas co meu apoio. O máis, vos xa sabedes o meu parecer cas confrarías. As confrarías son unhas cousas obsoletas de antes, o que tiña que haber en Portosás, o que tiña que haber en toda Galicia era a agrupación de produtoras, e aquí a que goberna é Lindiña, así que de patroa ela, que goberna ela. Patena, só.
Andrés e máis eu non temos futuro, Celia. E que pensas facer, nena? Ás veces as cousas parece que non teñen amaño e logo a vida dá moitas voltas, María. Pero isto non ten solución, Celia. É como se fose unha meta que cada vez me poñen máis longe e que nunca alcanzo. Andrés e ti facedes unha parella moi xeitosa. E leva o home. Sí que é bo home. É tan bo que agora dáselle por salvar a África. É bo demais para min, Celia. Non fales así nin de broma, nena. Ti mereces o mellor. Que máis quixera eu, Celia? Pero cando unha persoa lle quere valer a todo o mundo, acaba por non vivir a súa propia vida. E iso é o que está pasando agora. Desde logo, botar tanto tempo separados non é vida para o matrimonio. Unha vida de viúva soa como un pau cara a todas partes. Esa foi a miña vida. E que vas facer? Que me queda, Celia? Separarme. Se queres quedar uns días na casa para mañar as túas cousas, pois quedas e xa está. Non. Prefiro andar por aquí e xa viriato me corre con todo o papeleo. Faz ben. Mellor ter a cabeza ocupada e non andar sismando todo o día. Non se gana nada. Celia, Maior. chegou Estefans da Corporación Telemark. Que? Telemark, queren unha entrevista contigo. Dedícanse ás novas tecnoloxías. Se cadra teñen unha oferta interesante. Pois haberá que falar con eles a ver o que se lle pode quitar en limpo. Levántese ánimo, nena. Veña. Si, eu teño moitos motivos para estar ben. A ver que botarlle unha man a rapaziña esta. Sobre todo ten que cuidar de si mesma, eso é o máis importante. E tomar as decisións con calma, ninguén lle mete presa. Un pouco de prudencia nunca está de máis. Falle caso, anda. Mira, prudencia é o que me sobrou sempre. E xa está todo falado. Mira, se non te queres facer cargo do papeleo, non te preocupes, hai de buscar outro abogado. Como que irás, María. E morro o conto. Tomade. Mira, e marchades xa agora? Agora mesmiño, sí. Foi unha idea estupenda, rapaces. Ideas de patacón. Ir de excursión a Coruña, tamén mira ti que mérito. Van para ver os centros e decidiron de matricularse o curso que ven. Eso foi o que che dixeron a ti, eles van de carallada, o que pensas? Non imos de marcha, Mangui. É unha viaxe de estudios. Estudiar, onde imos estudiar? Xa me dirás ti que ten de bo tanto estudiar, Ai, mira, Fito, podes ir a Casa das Ciencias ou o Acuario en Finisterrae. Sabes onde está o acuario? É que neste plano non ven, ha de estar atrasado. Por aquí, Lauriña, onde pon acuario. Sí. Ademais, non hai perda que hai un golfiño carón do mar. Mira, e así camiñades polo paseo marítimo, todo. Isto era unha viaxe de estudios ou non? Ti non te desesperes, Sam. Ali non está a Casa das Ciencias. Na Parque Santa Margarida, non? Se hai un reconchiños ali nos sardins que está escuro. E podes facer ali... Veiso, rapaz, Manjui. Que? A ver se me podedes pasar pola librería Lume e recolledes un libro que preciso para a tese. Tapa, José. Ningún problema, E daremoslle prioridade, sendo para estudiar... Que chido, onde dormides lá? Dormir? Manjui. Que? Cada un na súa casa, que volvemos hoxe. Pois si de chegar reventados con tanta visita. Nada, tía, non hai maneira. Non cho dixen, só a estudiar. Ainda non hai de ter tempo para ver a catedral, ó. Fito, na Coruña non hai catedral que non é Santiago. Ai, que ignorancia, Lauriña. Eu falo da catedral do fútbol galego, home, de Riazor. Andando, Fito, que vos perdelo bus. Veña. Lauriña, podemos ver a Canebug, que des que sacaron un disco e está moi ben. Andando. Ala, veña. Abur. Abur, ó. Desde logo, a representación foi un fracaso. Pero a experiencia foi positiva. Quedar os últimos non é o máis importante. O teatro non é un deporte, o teatro é algo máis. É esforzo creativo, participación colectiva. Garantir a participación do colectivo mariñeiro. Iso é. E non hai que confundir o glamour do éxito coa función catártica que leva aparellado o teatro. Ainda máis, sen esa catarse, o teatro é un fracaso, Sen ela, calquera iniciativa convertiríase nun fracaso. Iso é, nun fracaso total. Míralo, ti. A función foi un fracaso, pero ti estiveches fenomenal. Bordache o teu papel de galán protagonista. Carlos, que me queres dicir con eso? Pois iso, que estabas totalmente creíble, que parecías un home. Non, parecer non é a palabra, Es un home. Vaya, eras un home na representación. Tamén ti, non? Tamén ti.
que terá de malo que haxa unanimidade no tocante a túa grande interpretación? Sabes ben o que quero dicir, Carlos? Home, Rosa... Muller, Muller. Muller Rosa. Comprenderás que hai opinións máis autorizadas que outras, non? Por algo estás apuntando aí todas as miñas reflexións sobre a dramaturxia. Era o que me faltaba. Como que non tive de cousas máis importantes que apuntar. Bolsa Mundial do Peixe, prospeccións pesqueiras no Índico, condicións para adherir a frota protozás, garantir a participación do colectivo mareñeiro... Pero isto que ten que ver co teatro? Son as propostas de petróleo. A Patrón Maior. Ah, para as eleccións a Patrón Maior, non? Sí, Carlos, sí. Ah, daquela ten que ver, Que ver con que? Co teatro. As eleccións, Rosa. Sonche puro teatro. Sí. É que programa lle estás facendo a Petróleo, asesora? Carlos. Que? Mira, estaba pensando que se cadra podíamos relaxarnos un poquinho e... Sabela Muiños, condenada por desacato. Adiante. Señoría, ten uns expedientes que debería examinar. Ai, non me molesta agora, por favor, teño que redactar esta sentencia. Como mande, señoría, ofréceselle algo máis? Non, de momento non. Sabela. Sí. Tráiame un café, por favor. Sin favor, señoría. Corporación Telemark, Sociedade de Xestión de Parques Industriais de Novas Tecnoloxías. Sede central en Bergen, Noruega. Sucursais en Rotterdam, Zúrich e... que pon aí? Zona de intervención preferente, Costa da Morte, Porto Sás, Cormelle, Fisterra. Investimentos titelados pola Comisión de Novas Tecnoloxías da Unión Europea. Desde logo impresiona, ver a Porto Sás circulando polo mundo adiante. Pola rede, Celia, pola rede. Que non ia dicir, que alguén iba a saber de nós fora de Cormelle. Agora, cando se fala que o mundo é unha aldea, non? Unha aldea, sí, unha aldea global, pero unha aldea, ao fin e ao cabo, onde todo o mundo se coñece. Pero non vos fagades moitas ilusións. A proposta de Telemark é interesante, non cabe dúbida. Pero agora estarán todos os concellos ofertando os seus terreos para a instalación do parque industrial. Ai, canta razón tes, Viriato. Estes investimentos acabarán nas grandes cidades e non en pequenas vilas do cu do mundo, como sempre. Sí, xa pasou con outros proxectos que fracasaron. Bueno, pero con escoitar o que teñen que dicir non perdemos nada, ou que? Como se chamaba o señor ese que dixaches ti? Odilo Carmona. Bueno, pois imos falar con ele e punto, a ver o que ten que dicir. Parece. Petróleo, botalle un ollo a ver que che parece. Ramonazo, miña nai, a Agatha Christie de Porto Sás, che. Pero de que jata me fala só? A ver, que son as túas propostas para a campaña electoral, Que propostas? Son o único candidato, non é polo meu gusto, non quero propostas. Eu quero traballar despois das eleccións, non quero propostas, non quero propostas. E non me mires con esa cara, Rula. Non me mires con esa cara. Impórtache. Non, Rula. Ai, miña nai. Roseña, a ti pasache como a min. Ti tes unha tendencia moi grandísima a revirarte, non pode ser. Se Petróleo necesita axuda, sempre terá a man dun home experimentado como a min. Xa, se deixa guiar por ti, converterá a confraría nunha sucursal de Industrias Couto. Que? Eu son o pai de Carmiña, non son Carmiña. Eu teño 30 e tantos, se preciso da vosa axuda, xa falarei con vos, ok? Era o que faltaba. Que precisaras a axuda dunha muller. Unha mariñeira. Unha mariñeira ben documentada, Ramón. Aquí hai propostas moi atinadas que deberían terse en conta. E aburrides a María Santísima. A Bolsa Mundial do Peixe é unha iniciativa que se inscribe dentro dos cambios que trae con ela a economía globalizada. Quedar atrás nas novas normas de comercio para as nosas materias primas supón perder o tren do progreso e desbotar unha oportunidade de futuro moi importante.
Non teño nada máis que dicir. Lerias. O que precisa a confraría son feitos, pero tratándose dunha muller... Saberás ti de mulleres, Monchiño. Sei, vaya se sei. Hola, traio isto que me encargastes. Ai, sí. O representante de Telemar vai a retrasar. Parece ser que se trabocou de estrada na saída de Carballo. Ai, logo tiñes ti razón. Mellor non facerse ilusións, que ao mellor nin chegan. Como hai moitas cousas nesta vida. Muller, virá. Un café? Temos tempo. Non, eu ás 11:30 en punto teño que estar aquí. Pero, muller, 5 minutos arriba, abaixo, en Portozás tanto tempo. Portozás sí, pero en África non. En África? Sí, porque... Andrés. Sí, por onde ele anda, o xornalista que ten o teléfono con conexión vía satélite non pasa máis que unha vez a semana e ten que ser ás 11:30. Ben, entón non te molesto. Pero se non molestas, queda. Agradeço que estés aí. Aquí estarei mentres non me botes. Se é a min a que me desbotan, Viriato. Pero, muller, se cadra non está todo perdido. Vai chamar, non? É demasiado tarde. El tomou unha decisión sin contar para nada conmigo. Eu non vou esperar por quen non ven. Ti mereces moito máis. Gracias pola túa lealdade, Viriato. Son o presidente do teu clube de fans, lembras? Agradeço que non te aproveites desta situación. Ganas non me faltan. Ás veces a min tampouco. Creo que é mellor que marche. A ver, Petróleo, non te podes presentar ás eleccións pola cara. Rosa. Entende unha cara bonitiña como a miña, Xa, nin pola cara nin porque todos queremos que sexa o patrón. Aí non che dixo eu que non, Xa, e ademais temos dereito a coñecer as túas propostas de candidatura, ou non? Propostas de candidatura. Sí. Mira, as miñas propostas de candidatura son Lindiña, Carmiña, este local, aguantarvos, o casador... Chéganche, parecenche moitas candidaturas ou poucas propostas? Moitas. Ben. Pa iso traballei eu como unha burra para facer ese borrador. Como patrón maior saínte, considérame con autoridade suficiente como para sinalar que actitudes colaboradoras como a de Rosa son moi de agradecer. Entre nós, en confianza, un séntese moi só. Sei do que fala. Mandar parece moi bonito e que o pode facer calquera, pero... Neso ten razón, Celia. Se ti chegaches á alcaldesa, é que pode calquera. Calquera persoa, non calquera mexericas. Limpia, mamón. Pero por que non ides ao váter dunha vez vos os dous e comedes vos a bicos, che? A ver, daquela que dis? É que estou cheo das túas propostas. Se queres propostas, pois adiante, preséntate ti. Que che parece? Que boa idea, parece unha idea estupenda, Rosa. Che. Non poña o carro diante dos bois, Que Petróleo estaba de broma. Non, de broma nada. De broma nada, Ramonazo. Se quere gobernar, ten todo o seu dereito a gobernar no dela. Tanto ten, mira. Nena, preséntate. Imos ensinarte a estes, como se fan as cousas en Portosás. Veña, anímate. Coitadiñas. Nin que a xente de Portosás quixera tropezar 2 veces na mesma pedra. Que negre envexa, non lle fagas caso. É que, a máis hai unha cousa, que homes, mulleres, patrón, é unha confraría, unha cousa obsoleta, unha cousa que xa non ten sentido neste país. É que non o ten, as confrarías xa non o teñen. Este home está farto, quere marchar, xa está. Desde logo, e unha candidatura alternativa non sería unha idea desencamiñada. Sería unha idea desnortada. E animaría as eleccións. Que eu non me presento para animar nada. Igual farías unha boa animadora de maioretes. Calarás. Veña, Rosa, preséntate. Tes programa. Adiante. Mayorete. Decídete, mayorete. Mira,
Aquí está o proxecto que fixemos, ves? Ah, que fixemos, non? Claro, como a libreta é túa, apuntáchelos a Concho con viña. Non podemos perder o tempo en parvadas. Sí, xa sei como vai o asunto ese. Se te interesa a ti é cultura, pero se me interesa a min son parvadas, non? Vale, pois non son parvadas. Ah, menos mal. Pero son payasadas. Se non temos ningún momento libre, é imposible. A ver, Lauriña. Mire, con que cara volvo a Porto Sás, Veño unha vez a Coruña e non podo ir ver o estadio de Riazor. E dalle co estadio. Pero se non hai partido. Xa, pero ti irías ver a catedral aínda que non fora misa. Mira, imos e rematamos o programa. Xa está. Pois vaya programa fixeches, miña nai. Pois nada, Petróleo, non é nada persoal, pero... que estiven pensando... Rosa, son eu, che, faltaría máis. Que? Aquí o que sobra é medo. E falta vergonza. Pois sí, voume presentar. Así se fala. Non sabes onde te metes, Rosiña. Imos darche unha malleira de votos. Os votos haberá que contalos, non? Xa pediredes papas, xa. Non, Couto. A min justame chegar ata o final. Así se fala. Esta é a miña Rosa. Non, eu dixeche unha cousa, eu non esperaba menos de ti, A institución do patrón maior e a confraría de Porto Sás van sair reforzados destas eleccións. Petróleo, Rosa, nora bo ambos os dous e que gaño mellor. Sei, no, Andrés. Se a nosa relación nunca foi fácil, que me estás dicindo. Eu estou disposta a coller o avión e ir a onde faga falta. Pero... xa sei que está moi lonxe, Andrés, que... Pero eu quero ir. Que hai moitas desgracias, xa sei. Xa sei que hai moitas desgracias. As cousas, na realidade, sempre son peores. E sí, iría ben. Pero, por favor, Andrés, aténdeme, non me cambies sempre de tema. Temos que falar do noso. Non podemos pasar a vida así separados, Andrés. Que relación é esta? Como? Que te... O camión. Que tens que colgar. Traeche estes documentos que necesitaba hacer, pero mellor volvo noutro momento. No. Andrés. Non... Sí, que desexa? Disculpen, chámome Odilo Carmona, represento a Corporación Telemark. Teño unha entrevista coa señora alcaldesa. Sí, por aquí, por favor. Sí. As eleccións a patrón maior da confraría de Porto Sás quéntanse por momentos. Os dous candidatos, Rosa e Petróleo, van debater os seus respectivos programas na televisión local. O furacán de Porto Sás anuncia unha luita sen tregua, apaixonada, vibrante. Un combate dialéctico entre dous mariñeiros, entre dúas ideas para gobernar os destinos da confraría. Rosa e Petróleo comparecerán na televisión local de Porto Sás esta noite ás 10 en punto. En resumidas contas, señora alcaldesa... Celia, chámeme Celia, por favor. Gracias pola confianza, Celia. De nada. Como lle decía, o concepto parque industrial quedase pequeno para definir un proxecto como este. Que quere que lle diga? A min un parque industrial aquí en Porto Sás non me parecía algo pequeno. Bueno, non é que non merexamos máis, a ver se me entendo, Odilo. Podo chamarlle Odilo? Por favor.
será un placer. Gracias. Pequeno non é a palabra. Eu diría máis ben obsoleto. Un concepto obsoleto. Obsoleto? Bueno, poida que teña algo de razón, pero eu non sei nestes... Non o dubide, Celia, non o dubide. O que estamos falando aquí vai máis alá do clásico parque industrial. Xa saben, pan para hoxe e fame para mañá. Non, estamos falando do futuro de Portozás. Precisamente o futuro de Portozás é a materia prima do proxecto que presenta a Corporación Telemark. Pois de futuro non andamos moi sobrados últimamente, non? Falando de futuro, non estaremos poñendo o carro diante dos bois. Desculpa, Viriato, dilo. Este home anda sempre coa mosca detrás da orella. Non sei se me entende. Como non o vou entender? Como non vou comprender a desconfianza da xente nos tempos tan incertos que vivimos? Como non me vou facer cargo da falta de perspectivas que asolaga a nosa época. Precisamente, a Corporación Telemark presenta un proxecto que é unha resposta de futuro fronte a tan lamentable estado de cousas. Soa moi ben, Demasiado ben, diría eu. A Corporación proponlle a xestión dun parque empresarial de novas tecnoloxías ubicado en terreos do Concello destinado a capitalizar a intelixencia de Portozás e a asegurar o futuro das novas xeracións. A intelixencia de Portozás? Que non ia decir? Bueno, eu non é de que desconfíe, pero estas É precisamente un proxecto como este que canaliza as máis diversas sinerxías o camiño máis doado para acceder ás axudas ao desenvolvemento da Unión Europea. Vai ter que ser máis concreto. Exactamente de que estamos a falar. Eso de canto estamos falando? Estamos a falar de algo tan grande que é incalculable. Tanto? Non me asuste. Tranquila, Celia, xa virán despois cas rebaixas. Mire, Celia, o potencial das novas tecnoloxías é tan poderoso que produce un efecto multiplicador imparable. A ver, por exemplo, hai 20 anos quen oíra falar dunha aldea perdida nun val de California, tan perdida que nin nome tiña. Hoxe todo o mundo sabe o que é, o que significa Silicon Valley. A capital deso que algúns non dubidan en chamar aldea global. Pero Portozás non é precisamente unha aldea, dilo. Se nos entendemos. Mellor aínda, Celia, mellor aínda. A Corporación Telemark proponlle a xestión dun parque empresarial de novas tecnoloxías que convertirá a Portozás na Silicon Valley de Europa. Mi madriña. Lindiña, eu non pinto nada falando con Rosa na televisión, non pinto nada, prende. Mira unha cousa, polo menos levarás gravata, non? E dalle ca gravata, ai. Sen gravata, Belinda. Deixa que o rapaz vaya solto, sen ataduras. As ataduras vai a por Rosa despois. Mira, non sería mellor que prepares algo? Un gis. Vou preparar un gis. Papi, prepara o debate. Ven saber o que vais decir. Mira que vai estar todo o mundo véndote. Vais a parar esa Portozás para che ver pintar a mona, se che digo. Petróleo non precisa preparar nada para darlle un repaso a esa rosa. Home, menos mal, Ramonás. Mira, que Ramón diga o que queira, pero máis vale que vaya guapo e con algo interesante que dicir. Ei, eu sempre teño algo interesante que dicir, se non invento. Mais che vale, porque senón en Rosa vai che comer polas patas. Non dijas parvadas. Xa estou desexando ver o debate. Digade o que digade, Rosa é unha boa candidata e con moitas ideas. Pola conta que che ten, a beírate a min, Indi. Tío, ten razón. Belinda, ten razón. Eu te preparado polo menos un programa electoral ou unha merda desa, como se chame, tío. Son eu, de parte de quen estás, tío, bella? Eso non se pregunta, Petróleo, pero isto é diferente. Diferente en que? En que era ten un programa, bo ou malo, pero ten un programa. Polo menos está claro que ti non tens nada, que tes, ou aquel na man. Faille caso a Mango por unha vez en tu vida. Mira, va a facer o parvo diante de todo o mundo. Programa, e que non falades de outra cosa? Eu, moi ben, veña, vou ali a televisión, vou falar con Rosa, eu non sei, eu terei máis experiencia que Rosa quero lle ben, pero... Así se fala, Petróleo, así se fala. Para gañarlle a esa, non precisas nin abrir a boca. Eu penso que non, pero hai. Que ademais... Rosa non ten o... Carisma. Carisma, non ten carisma, non ten o carisma ese. Que vai ter, esa non ten nada. Mira unha cousa, polo menos leva unha gravata bonita, que polo menos algo bonito verán,
É que che parece algo máis agresivo. Por exemplo, vota polo seguro, vota polo futuro. Non sei, se cadra un pouco demais, non sei. Mira, nunha campaña electoral nada é demasiado. Non, eu quero ofrecer aos mariñeiros propostas concretas. Concretas, e non palabras. As palabras son As palabras é o que temos. Mira, céntrate, Rosiña. Para que son as eleccións, a ver? Para que? O que carallada. Candamos as adiviñas, o? Responde. Para elixir patrón maior. Pois aí tes, parexe pouco. Para elixir patrón maior, non patroa maior. Entre Celso e ti, para elixir patrón maior, a quen van votar os mariñeiros? Claro, como son todos uns túsaros machistas, pois claro, a cadra pois de por baixo. eso, tens que ser contundente na campaña. Dimo a min que deso teño experiencia. Eu teño unha morea de ideas para confraría. Pero quen falou de ideas, Rosa? Quen falou de ideas? O que necesitamos é unha imaxe contundente. E eu que sei, esta foto, pois eu non lle vexo nada, faltalle... Que lle falta? Que lle sobra a seguridade a esta foto? Mira que pos. Únicamente poñerlle aquí, vota polo seguro, Rosa e o futuro. Sí, o futuro sí, pero o programa tamén hai que metelo aí, A ver, Rosiña, cantos lectores hai entre os teus votantes? A sesión de Tarasido, claro. Si, eu presenteime polo programa, Silvia, xa cho dixe. Este é un cartel. E os cartéis míranse, non se len. Só se len se teñen poucas letras e ben gordas. Daquela porque me votan pola foto. Ai, que caro. Este é o programa de estudios de náutica. Un programa moi completo, sí. Miña nai, enorme. Que de cousas vas a aprender, Fito? Pero a quen lle collerán tantas cousas na cabeza? Eu, nin en 7 vidas, dou aprendido a cuarta parte do que hai aquí. E dixo eu que terán que ver as matemáticas co mar, ó. Como non van ter que ver? Ah, claro. Claro, porque igual estás faenando e facendo sumas, non? Non, pero as matemáticas servenche para navegar guiándote polas estrelas. Ah, pode ser. Imos ver, ti, Melgacho, ti a min que me aprendiches? Que me aprendiches a min sempre. Petróleo, as cousas pouco a pouco, con sentidiño. Por iso che pido o teu apoio, se che parece, por eso. A min, facer as cousas con sentidiño non me parece mal. Beso, bella, estamos de acordo en todo, Melgacho, mas... Con sentidiño sí, pero que é o mellor para todos saber? Que é o mellor? Ai, eso quixera saber eu. Pero que esos son detalles, Rosa, que non pero veñen que os os detalles gastos son moi importantes. Os detalles e os programas, non as boas intencións, petróleo. Que programa? Programas nada, Melgacho, porque estou estudiando náutica 15 días en Vigo. 15 días en Vigo. Está todo estudiado. Como conseguimos novos caladuros? A ver, dime, como? Boa pregunta, Melgacho, moi boa pregunta. Pois dándolle voltas a cabeza, ideando solucións, facendo propostas, e non con boas intencións, sabes? Boas intencións, Rosa. Tío, que é o que queres ti? Ti queres gobernar a todo María Santísima. É o último que te presento. Eu non é por gobernar, non é... A min pediromo, Pois vai a candidato, preséntase porque lle pediron. Oh, sí, sen saber pa qué. Ah, quita de yo. Estásme chamando ignorante. Amodiño, non me topes, Estásme chamando ignorante. A ver, estásme chamando ignorante. Dasme o apoio ou non? Mira, os dous tedes anos de abondo para andaredes sen que vos leve da man. E ala, acabouse. Que? Que de que, ó? Non tes nin puta idea. Sí, Pirulo, sí. Vai ter que ser así. Xa sei, pero é que non vou ter tempo para irmonos por aí. Di que sí, home. Di que sí, anda. Veña. Sí, pola noite, cando marche todo o mundo. Anda, di que sí. Pois estabas moi inspirado en todo. Ai, meu rei, é que ben disimulabas. Eu a ti. Hola, Iria. É que non, home, que non che baixo os impostos, que non vou estar facendo favores todo o día, sí? Vale. Mira, Iria, temos que falar. Esa es grande para andarche con contos. Menos mal, xa te daches conta. Mira, tomei unha decisión moi importante e quero que a saibas. Vaya suspense, non? Non o tomes a broma, porque non é nada divertido. Mamá, un suspense é unha cousa seria. Mira, voume divorciar de Andrés.
E primeiro, esta separación polo legal, porque en realidade, na realidade xa está feito. Exacto. É que non che dou ningunha sorpresa, xa, non? Mamá, non sou parva. Tarde ou cedo tiña que pasar. E que? Que che parece? Supoño que non poderías tomar outra decisión. Non. Pero o que non quero é que lle jartes rancor a Andrés porque ele é moi boa persoa. Non te preocupes. Quérolle. Pero se cadra é bo demais. É tan bo que querelle valer a todo o mundo e despois non entenda a súa propia vida. E agora, que vas facer? Agora nada, divorciarme. Mamá, ainda és unha moza. Gracias, filla. Tes que refacer a túa vida. Sí, claro, por suposto. Tens que buscar outra persoa. Quen falou de outra persoa? Falei eu. E de quen? Se pode saber? Ai, non sei, ti sabrás. Cando te decidas... Eu non digo que esteas fea. É que pareces un pouco tasa de máis. Mira, Loli, a foto é o de menos, eh? O importante é o programa. Así que déixate de caralladas. Toma, Belinda. Eres unha muller de armas tomar, como debe ser. E ti non malgastes os programas, que total esas non che van votar. Mira, se gaña Rosa te va a ser patrón maior consorte. Habrá que esperar o resultado das eleccións, non? Iso sí, Rosa dedicoulle moito tempo a preparar o programa. Pois claro que vai gañar. É que conste que eu sinto por ti, porque tócache no teu, pero... Ai, muller tranquila, millor. Na casa menos preocupacións, máis tranquilidade. Ai, non se leva razón. Agora Rosa non me para na caravana. E o importante é que o programa se coñeza. Eso é o máis importante. Ai, Rosiña, que teima co programa. Non confíes tanto no programa, que a xente... O caso é que hai na confraría. Empecemos a mandar as mulleres dunha vez. Ui, pero eso é difícil, que os homes xa se sabe. Sí, mas eso, Rosa é moito máis home que a Petróleo. E xa non dejamos na foto. Mira, cóbrame, chica, Petróleo na foto pode estar como queiras, pero na casa é moi home. Ai, claro, Belinda, era un falar. Son 2 euros. Ok, apúntamo. E non leva gravata porque é así de home. Eu non dixo nada. Oe, Carlos, ti pensas que eu son... Non, muller, non. Xa che dixen que pense as cousas antes de falar. Non, ti dixéchesme que non abrirá a boca. Pois eso. E ti non te preocupes pola foto, Que Juan ten rentabilidade electoral. Daquela ti tamén pensas que teño pinta machorro, non, Celia? Non, como vou pensar eso? Estás preciosa. Sí. Mira, Rosa, ti lembra sempre o que dicía Anguita, Programa, programa e programa. Xa che vale, Lauriña. Vaya coñazo. Estamos seguindo o programa previsto. Non me fales máis do programa de actividades, que xa me dá a cabeza. Filoloxía, socioloxía, dereito... Onde nos toca ir agora? Pero se están no mismo campo. Pois non o parecía, Tío, que che pasa que tes celos? Quen? Xa lo sei. Sí, ti estás cabreado porque estiven falando con aquel rapaz na biblioteca. Rapaz, non sei de que rapaz falas, Pero se estaba subindo polas paredes ou pensas que non me dou conta? Ti falas do rapaz ese do que che dixo se querías vivir con el. Gabriel, ofreceuse a prestarme os apuntamentos, non a vivir comigo. Pois mira, a mí non me contes historias, Este é o bar da confraría. E non podes prohibir que ninguén poña un cartel aquí? Ese non é o tema. Eu non che estou prohibindo nada. Na miña vida che vou prohibir nada, pero... Eu son o que traballo no local da confraría. Eu son o que paso vergonza no local da confraría. Tamén. Na máis traballaste aquí, non? Non estou dicindo iso, Lindiña. Ti por que non te abeiras a min hoxe, che? Por que non? Papito, son neutral, como Suiza. Eso sí que non. Neste caso non hai neutralidade que vaya, Ai, pois mira, que se faga un cartel que o poña, non yo vou quitar. Como se empapela todo o bar. Aburres hoxe. Mira que che tiño dito, prepara un programa. Compre material electoral e ti, nada, como a carne de contra o pescozo, que non vale para nada. Non faz caso, e agora no pecado está na penitencia, toma polo cu. Rosa é o futuro. Petróleo. Que bonito es el mareo, que te miro y no te veo.
É que eu para que me metín nesto? Patrón, isto é unha condena, é o que é, chexa. Pero mira que pinta ten de macholo. Se parece un... Parece un home, o que parece. Eso é. Parece un homeópata. Non te fíes, Celia. Que máis queres, Viriato? Se aceptaron todas as condicións que tiñamos pensado? Hai que seguir apertando neles. Hai que exprimir ese tal, o dilo todo canto poidamos. Como queiras. Pero non vai a ser o demo que con tantos reparos a corporación leva o parque industrial para outro consello, donde sexan menos tiquismiques. Non, toda a vila ten que beneficiarse da instalación do parque de novas tecnoloxías. Toda a vila. Pero indirectamente, se nos beneficiamos todos. Nada de indirectamente. Hai que conseguir que a corporación trague con que cada veciño de Portozás sexa accionista do proxecto. Algo aí na reunión outro día na xuntanza da Confederación. Chámanlle capitalismo popular, creo. Claro, e así cada veciño sería dono dunha pequena parte do parque industrial. Que ben, como os nenos pequenos, non? Non me dixas ti a min que non estaba eu moito mellor ca chiva e máis que as patillas. Estaba eu cachondísimo, che. Sí, Lauriña, isto está moi ben, pero agora que facemos? Non sei. O último autobús xa non chegamos. Estaba visto que con tantos recados non daba tempo. Eu xa sabía, tía, mala túa libretiña, sodes dous. O próximo autobús para a Costa da Morte é mañá pola mañá. Hai que buscar algún sitio para dormir. Mira, se non estiveras tanto tempo falando co rapaz ese, xa estaba, Ti tampouco meteches moita presa coa loira aquela da Casa dos Peixes. Laura, meu foi por interese profesional, ben, non sabes, o mar é o meu, ben, sabes. Entón vas a matricular na Escola Náutica? E logo? Sabes unha cousa? Estou pensando eu que non hai mal que por ben non veña, Non sei por onde vas. Vai, que agora temos moito tempo. Ata mañá. Naquela... Ainda podemos ir ver a catedral, non? Non sei como faz, pero sempre sabes coa túa. Home... E fágame o favor de rexistrar isto. Inmediatamente, señoría. E tráiame outro café. Un cappuccino con moita escuma e sacarina. Agora mesmo. E unhas pastiñas. Isto este pasando. Algo máis? Non, de momento. Ainda que... Sabela. Xa me estou Sí. arrepentindo. Non che queda nada. Sí, que quería? Se precisa algo, fale coa secretaria. Eu teño cousas máis interesantes que atender. Dígame que se lle ofrece. Un asunto menor, señorías. Veño tramitar unha separación matrimonial. Vostede a quen representa? A María Ares. Andrés e María sepáranse. E logo, que pasou? Como comprenderá, Pitusa, non estaría ben que eu... Xa, que cabeza a mí. Vai, sorpresa, non? Como a miña. Estábamos de broma. Cando se che mete dentro o verme do teatro. Menos mal que so teatro. Como dis? Lástima o de María, Seguimos coa función ou... Non, sente, por favor, sente. Que, patroa, como vai esa campaña? De medo. Mira. Para meter a pata, bota pirata. Ese tiña que ser o meu lema. Veña, muller, non te desmoralices. Isto non son máis carrapazadas. Atención, atención, fermosa pirata a vista. Poñerse a coberto. Para, Estas cousas son o pan de cada día nas campañas electorais. Xa. Se dixeran de ti que es marica, seguro que che pica. Tamén diría que estou tolo ou que son un cara que se aproveita do Estado. Xa, pero ti non te presentas ás eleccións. A xente non fala do programa. Fala de se son máis ou menos home que petróleo. O debate na tele, eso vai ser un circo. Mira, Rosa, ese debate vai ser a mellor ocasión que teñas para expoñer o teu programa. Xa, e a mellor ocasión para que se rían de min por macholo. Así que ese é o problema, non? Ben, se a xente só quere ver o superficial, non te preocupes. Teño unha idea.
apunta aí algo fundamental. Petróleo, contas co apoio do empresariado de Porto Sás. Mira, vámonos. Eu de aquilo que se dixía de Galicia Avanza, pois mira, ainda ten un pase, pero que... Pero que carallo de empresariado hai aquí en Porto Sás, che? Que? Non topas carallo me ti tamén, se ia sacar pejas a todo canto facemos tamén, é mellor que pegemos todo e marchemos para casa. A ver, pois dime ti as empresas que hai aquí en Porto Sás que me apoien a mí. A ver, dime a mí. A miña que é máis importante. A miña non vale lá. Hai dúas. Sí, a xuventude emprendedora. Eso na tele dá moito xogo. É que dúas empresas a máis. Temos dúas empresas en Porto Sás. Uau! Pois pon a miña comadre. Pero que, Lindiño, Lindiña é a miña familia. É legal. E Lindiña prácticamente non é empresaria, Lindiña. Ai, non, eu son empregada do fogar, nai, camareira, administrativa, non sei. Tanto ten petróleo, total, Belinda non vota. Quen é o centro da miña vida? Quen che quer a ti da maneira que che quero eu, Ruliña? Sacúdete de aquí, Miña prenda. para o que che convén que ves. Cala a boca, tío, cala a boca. Cala a boca vai facer pior ainda. Vente, que agora hai que pasar no plan B. Plan B. Galicia ten boa xente. Quietos todos. Aquí tendes a un campeón. Aprobache, Suso? Muller, con canto pensas que estás falando? Se case lle teño que corrixir eu se sabe. Nora boa, Superman. Logo, hai que che chamar patrón ou como é? De iate, Estuve mirando un de 7 metros, que é unha cousa cara ayuda. Belinda, pon unha volta que hoxe pago eu, Ah, para eso te que falar co empresario. O qué? De que empresario me falas? Ai, petróleo. Lindiña máis eu, pois, ímonos divorciar, pero dixoche unha cousa, que deu ca criatura. A política, en canto que entra na familia, acabouse. É que, patrón, contamos co teu voto, logo. Non pode ser. A mi Rosa axudoume un mundo, che. Vos sabedelo ben, se non é por ela, o meu voto levo a Rosa. Suso acaba de demostrar que é unha persoa decente e agradecida. Espero que todas as persoas decentes de Porto Sá voten por Rosa. Non teño nada máis que dicir. Esa é a súa última palabra. Sinto moito. Pero se non se benefician todos os veciños de Porto Sás, prefiro renunciar ao parque industrial. Penso ben, Celia. Esta é unha oportunidade que é moi difícil que se volva a presentar. Xo sei. A ver, a corporación aportará un capital nada despreciable. Xestionará as axudas da Unión Europea. Garante a formación de profesionais para cubrir os postos de traballo. A mirande parte xente de Porto Sás. A cambio, o Concello ten que poñer os terreos. Que máis queren? Ten toda a razón, Odilo. E o Consello agradecelle de corazón este trato preferente. A oferta é difícil de rexeitar, pero que lle quere meu home. Representamos algo máis importante que nós mesmos. Xa o sabe, ou aceptan a capitalización popular do parque industrial ou non hai máis que falar. Se non me deixan outra alternativa... En fin, o último recurso é chamar a Oslo. Este asunto xa non está nas miñas mans. As súas peticións quedan fora das miñas competencias. Se me disculpa un momento... Por suposto. É que sexa para ben. Tía, tú estás tirando tanto do fío que vai rachar. Tranquila, Celia, isto é como un xogo, é como o póker. Mira, como lisque daqui, proxecto, vas moir. Mira, liscarán, pero de nós non se aproveitan, de acordo? És un desconfiado, Viriato, és un Pero desconfiado. ti coñeces esta xente algo. Eu non coñezo, pero hai que tenerche. Ainda non sei como, pero sí, conseguíronlo. Poden estar satisfeitos. A corporación acepta a participación veciñal no proxecto. Falta un pequeno detalle. Viriato, por Deus. Supoño que a corporación ratificará todo isto por escrito en breve. Por suposto, Viriato, por suposto. Estáse a redactar un novo acordo que será enviado por FAS en canto estea rematado. Para que poida asinalo a señora alcaldesa. Celia. Todo ben? Ai, que home este. Pois, trato feito. Non sabe vostede as ganiñas que tiña de cerrar este trato. Pois que ben o disimulaba. A min parecíame que non estaba tan interesada no proxecto. Pero comprenderá que tiña que garantir que, bueno, que toda a vila participase dos beneficios. Aquí a xentiña yo moi desconfiado. Sí, diga que sí. En tantos anos traballando,
Nunca me atopara cun asesor tan duro como o seu. É que en Porto xa somos así. Lauriña, xa pensei que nunca conseguiría poñer os pés nesta catedral, Aquí das a paixón do fútbol co estadio a reventar, Veña, Fito, que está baleiro. Pero que dis, como que baleiro? Baleiro. E logo ti, unha rapaza tan expelida como a ti, non é capaz de escuitar a toda unha afición berrar e dixo Deportivo imos gañar este partido. A ver, veña, canta comigo. Depor. Como esa que, Lauriña, como esa que... Depor. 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 Eu dilo, que non todo tiñas que ver a Viriato, que todo sería eu que... Adiante, que non decía nada, non sabes... Hola, Viriato. Estaba contándolle aquí a Mariana e José así un corporación, te recordas ti. Xa sabes, cando Celia se pon seductora resulta moi convincente. Va, quítate aí. Pero ela di que fuches ti o que conseguiu todo, non? Non, se acaso fixemos un bo equipo, Celia? Arrasamos, meu fillo, arrasamos. Chegou o fax de Telemar, que está no teu despacho. Cando queiras pasa a sinalo. Pois vou asinalo de seguida, non vai ser que se arrepinta. Tranquila, leo con calma. Se tes calquera dúbida, chama. Pois xa sabes que non vou asinar nada, sin que o mires ti antes. Vai en línea, este home é un lince, non deixa escapar unha. Para non falar, Bueno, pues aí quedades, Hasta logo. Hasta logo. Hasta logo. Polo que se ve, non vai dar un paso sen consultalo antes contigo, Celia, ata agora amañouse perfectamente sen... Pois agora é imprescindible. Para quen? Para Celia. Non será para tanto. Que pasa, que non che gusta? O que? Os alajos. Depende. De? De... Para quen lle resulte imprescindible e quen faga o halago. Lástima que iso non estea nas nosas mans. Xa. Trae os documentos da túa separación. Pois a ver que os fixo. Espera, os documentos que se firman hai que lelos primeiro, non? Sí, pero eu fíome de ti. Son imprescindible. Era o meu abogado. Espera, pensa... Xa está. Acabouse. Pero pararás, condanada. Paula, isto non é o meu traballo. Fito tiña que estar aquí xa, Tranquilo, home, que tes tempo da bonda antes de que chegue Rosa. Miña, nai, que frío vai neste plató, che. Rosa non aparece, Rosa colleu medo, non aparece, che. Ai, si, é que lle metió medo, tía, cantos máis. Metinlle medo eu, ovella, e todas estas cámaras, porque para estar diante dunha cámara tens que ter certo carisma. E carisma, o que se di carisma, a nosa Rosa non o ten, Xa estamos, non? A ver, a que vimos aquí? A debater os vosos programas, non a falar do carisma de ninguén. E que tal a jorda? E non se presentando, descúlpame, e non se presentando a outra candidata, non podemos debater nada. Así que xa, conétame aí, que vou falar da rendición incondicional de Rosa. Veña, conétame. Pero como que non hai debate? Agora conseguín dominar esta repugnante. Ti non lle fajas caso, sigue co teu. Isto non é o meu é o micrófono, isto é de Fito. Che acordi? Oi, que cariña traes de que a ovella da outra non ven, non aparece. O medo é libre. Aquí a tenes. Pois ben, compañeiros, cando que irades empezamos, Che, aquela cadeira é a miña. Estás guapísima, Rosa. Tes unha tatuaxe tan bonita. Va. Senta. Boas noites. Aquí temos a Rosa e a Petróleo, que veñen debater sobre a idea que propuso Rosa, que é o incremento do canón de arrendamento dos inmobles dependentes da confraría. Que opinas a eso, Petróleo? Ramón, a min o tema do canon
Aí Rosa está moi boa aí. Quer dicir... Pero Rosa non era un pouco... A idea de... Un pouco que? A idea de Rosa aí está moi ben, o todo que... Xa me entendes, así, un pouco... Ai, Pitus, a ti tamén, muller. A min gústame. Rosa. Quero dicir que me parece unha rapaza xeitosa. Antes ou agora? Ai, agora parece máis... Mais que? Está ben das dúas maneiras. Ben, quen lle dera a Mata Hari. Eche, pero mira pa aí. Porque non me vais ti a dicir a min que o das peras non é... O das esperas non é de todos. Eso é de todos. Sí, vale. A eso que tes que dicir? A vos preguntabades por quen ia votar eu? Home, basta ter ollos. E se tes ollos, votas por Rosa ás cegas. As cejas? Eu digo a verdade, Sus. Se eu votara por Rosa, tería os ollos ben abertos polo que pudera pasar, Digo o corazón. Ai, home, todos por ben polo mesmo, Mira, aquí queremos escoitar un debate, Un debate entre dous candidatos. Que tens que dicir? Celso está moi guapo, Eso que non le vou garabata. Pero mira, pai, ese é o patrón maior que queredes vos. É ese o patrón maior. Oh. Pero que... Que fan aí? Ai, papito. Eu xa o había visto. Ves, por non levar nada preparado. Pero mira, pai, pero que é unha muller, home. Que é unha muller. Mira. Ai. Vaya desastre. Pero El tamén de lingua está ben, Será mellor buscar unha pensión que xa é moi tarde. Sí, pero non hai presa, non? Aquí estáse ben. Tes razón, estáse de maravilla. Entón que? Vaste matricular en Dereito? Supoño que sí. Case seguro. E ti en náutica? Non sei, a ver, teño que pensar. Tes dúbidas? Algún, así. Entón non estás decidido. Non sei, a ver. En que pensas? En cousas. Cousas túas? Sí. En cousas miñas. Vas para casa? Sí. Agora... vai ser máis grande que nunca. Non tes por que ir ali. É a miña casa, Viriato. Está a ir e ali. Eu tamén estou esperando. Dixeches que íamos estar sós. Isto parece unha romería. Parece a casa de tronco parroque. Moito romance se cose aquí, Repoliño. Dimo ti. Imos ao teu despacho. Vamos, Pantera. Isto é Pantera. Tenemos que marchar, non? Home, teremos. Lauriña, outra vez? Non, é que ter a chaqueta do revés. Ah, Pero... xa. Botábate de menos. Gustoume guardar as formas. Portácheste como un profesional, sí, señor. Ti tamén estiveches convincente. Tes a portozás no bote. Estou moi satisfeito co teu traballo, Villato. Agora só queda rematalo. Este vai ser o golpe. O peche de ouro para a nosa carreira.
A ver se de verdade este é o que nos retira. Non o dubides.